Vou volver sobre a saudade e o da fricción cognitiva, que era do que quería vir falando. E xa vou anticipar, quen me conoce xa o sabe, que eu penso libremente, vale? E vou facer unha cousa que non é o habitual, e é dicir que en Spinoza podemos ver como el intuiu aquilo que describiu Lacan, a idea do eu ideal. Pero isto son cousas que dixo eu. Non ten ningunha base académica, nin é de feito o normal. Non é así que funciona o método académico. Xa o vou avisar, porque despois... E traio a SES outra vez, nadando na incerteza. A saudade. Cando Rosalía di, por exemplo, que buscou dentro de sí a noite que nunca acaba, e aí sabemos que fala da saudade, non? Ese momento saudoso. Cando no poema que leu outro día, desde aquí vexo un camiño que non sei a onde vai, e di, eu quedo onde a miña dor ten arraigo, aí tamén hai saudade. SES diu, en Nadando na incerteza, que a min gústame moito, di exactamente o mesmo, según eu, sempre según eu, di residir no entretanto. A copla, a estrofa, non? Di nadando na incerteza é unha proeza a calma, vivir en convulsión, residir no entretanto. A min residir no entretanto é quedar nese momento saudoso. Cando é o mesmo que Rosalía diría, eu quedo onde a miña dor ten arraigo. E nese momento, nese entretanto, se imos á filosofía da saudade de Ramón Piñeiro, podemos dicir ti, no entretanto, vaste atopar coa túa singularidade íntima. E a túa singularidade íntima non é un eu son así fixo, é a singularidade coa que ti te relacionas co resto, co mundo. Desde esa soidade ontolóxica ven o seguinte paso, que é a cuestión epistémica. Como eu decido estar no mundo desde a autocomprensión, que diría Ramón Piñeiro. Ademais, a min, pareceme que SES faino dunha forma moi bonita, porque residir no entretanto podo ser eu decidindo, mira, o de Rosalía, vou quedar aquí, que eu ainda non sei que quero facer da miña vida. Ainda non me comprendín. E isto vai pasar moitas veces na vida. Ante un acontecemento, podes ter que tomar decisións sobre a túa singularidade íntima, sobre como queres estar no mundo. Pero SES faino dunha forma moi bonita, porque ela plantexa a idea de que a nivel histórico vivimos nun entretanto colectivo, non? De comunidade. Cando di, hai que descontar a ubicación dos tesouros que críamos posuídos. Pisando o terreo frenéticamente cambiante, vivimos por primeira vez non no mundo, senón o mundo. É como se, que ademais sempre do micro ao macro, e podemos ir do individual ao colectivo. E ela fala, non? Todo o tema digital e todo este avance grande. Vivimos nun momento histórico entre o que queríamos e que isto xa todo era así, a un cambio moi rápido e o que está por vir. E sobre a incerteza di, se cadra, aprender a vivir non é máis que aprender a lidiar con ela, coa incerteza. Adestrar esa capacidade para a aceptación da que tanto se fala nesta era de felicidade obrigatoria. Spinoza, según eu, fai filosofía da saudade.
agora vou traer a idea de Lacan. O eu ideal, en Lacan, pertence á imaginación. É o que ti imaginas que és, e mesmo o que desexas ser. En Spinoza, dos 3 xéneros de pensamento, hai un que é a imaginación, o imaginatio. E a min deume por pensar, e xa dixo, isto son cousas miñas, o método académico nunca volve atrás. Pero eu, como non son académica de nada, volvo atrás e dixo, ostras, Spinoza, de algunha forma, intuitiva e por observación, porque o ser humano xa era ser humano antes de que Lacan dixase isto, el detecta aí que existe ese imaginatio e de algunha forma, se tes os 3 xéneros, sí, de pensamento que el di, hai unha parte que sería ese, e aí estaría o eu ideal. Non sei, tería que ver se encontro máis cousas en Spinoza que... Pero vamos, fai todo o sentido. E iso ese xénero de pensamento ten que convivir cos outros, ten que haber un equilibrio. Agora poñemos eu, imagino que, pois volvo ao que estaba, eu son moi transgresora, eu son, sí, pero en Lacan, ese eu ideal depende do externo. Aquí tamén nos conecta con Spinoza. É que a actualidade, cando se di, é que hoxe o odio. O odio en Spinoza sería un afecto de tristeza que ti tes que lle atribúes a un externo, non? Fricción cognitiva. Se eu agora chego e digo, movo os marcos, digo, sí, isto ben, pero mira, eu vexo esta cousa. Causa na persoa esa fricción cognitiva. No vínculo íntimo é fácil de ver. Toco o seu eu ideal. O seu eu ideal precisa da validación externa. Está na súa imaginación. E se eu non o valido, di, espera, que pasa? Non é que eu era esta persoa tan comprometida con conciencia social, eu son unha boa persoa, e agora esta persoa está me dicindo que non. E a persoa comeza a odiarme, a min. Eu estou mal, e a culpa é desta persoa por dicir isto, vou na denunciar. É que, quero dicir, eu isto tamén o vexo desde a observación. Sí, vou na denunciar, porque eu agora, esa persoa entrou en fricción cognitiva. Sabes? Di, eu creo que son unha persoa que merece todo isto, ter acceso a todo isto, e que se me aplauda e se me venere, e chega alguén e cuestiona todo isto. E eu agora síntome mal. En vez de entrar en saudade e dicir, a ver, por que me sinto mal? O que diría Rosalía. Que donde a miña dor ten arraigo. A min agora doeume o que dixo esta. Pero espera. Que pasa en min? Por que me doe en min? Saudade. E entrar aí na autocomprensión. E buscar a túa singularidade íntima. É aquí. Pero un mundo tan rápido, tan da inmediatez, e que nos dá acceso a que tantas persoas validen ese eu ideal, pasa por cancelar a quen cuestiona. E isto é un problema social moi grande. Moi grande. Porque aquí, o que pasa é que é moi complexo. Poderíamos dar un salto a Hannah Arendt, sí, e ver como medra os totalitarismos na sociedade. Persoas que comezan a validar entre sí, ao mellor unha idea absurda, unha idea que non fai sentido, que ademais fai mal. Cando Hannah Arendt describe a banalidade do mal, di, non son monstruos. Simplemente son persoas que actúan porque entra a idea de que iso é o correcto.
A fricción cognitiva, se a conectamos coa saudade, é dicir, nós podemos coller todo da psicoanálise e traelo á saudade e ver como atoparte ca túa singularidade íntima e atoparte, por exemplo, co teu eu ideal e cuestionalo para evolucionar, que é o que nos diría a psicoanálise. Isto era o meu eu ideal, mas isto está na imaginación. Eu non son isto. É mudar. Aí entra o da transgresión. O eu ideal púxose límites, porque depende da opinión externa. Eu coloquei límites para min, para que estas persoas validen o que son. E creo ser, mas non son. Transgredir o límite permitiría, desde ese momento saudoso, rachar ese o ideal e atoparte co que de verdade és e mudar. Ás veces no vínculo pequeno é moi fácil de ver, é moi significativo, e hoxe temos esa cultura do evitativo, que basicamente diche non lle provoques esa fricción cognitiva á persoa porque marcha. Porque a persoa quere vivir no eu ideal, e isto, tocando a psicoanálise, é moi infantil. O eu ideal, cando Freud describe, por exemplo, ese narcisismo da crianza, e Lacan leva todo como un pouco máis alá. O eu ideal, querer sosterse nel, é infantil. As persoas que te validan van ser tan infantís como a ti. É certo. E a sociedade inmadura que vemos hoxe, esa emotividade que tamén describe MacIntyre, é algo infantil. É un problema social, porque ao final estamos gobernadas por crianzas. E isto é posible porque a propia sociedade que se volve infantil non ten capacidade de confrontar. É o que dixo, unha persoa que non pode ter unha conversa contigo, que é o que hoxe se nos vende, unha conversa madura, ten capacidade de confrontar a un poder. O totalitarismo nace así. Non sei, podémoslo ver históricamente. Eu falei aquí do fascismo en Italia. Nace de ideas de progreso, non? Futurismo que chamaban, de igualdade, nace aí, nadando na incerteza. Residir no entretanto é quedar na saudade, ali onde a tua dor ten arraigo, soster o malestar, toparte con esa singularidade íntima, e aí non hai ningún tipo de revelación de quen ti és. Hai máis ben a oportunidade de decidir. E a fricción cognitiva axudaría a isto. Axudaríanos a entrar nese proceso saudoso e poder decidir o que nós queremos ser. Onte falei das estas farmear aura que din agora a rapazada. Mirade vos iso que fan é enfrontar, colocarse para enfrontar unha forma de fricción cognitiva. E públicamente voume expoñer aquí e con outra persoa desde o xogo, sen que isto me supoña un grande drama, voume enfrontar a que se o outro é mellor, non é mellor, e que todas estas persoas están vendo o que eu fago e van decidir. E iso podémoslo ver. O ser humano, según eu, sempre, xoga continuamente. Nunca perdemos a capacidade de xogar. Por exemplo, podémoslo ver na regueifa. A regueifa
é unha rivalidade pacífica, a ver quen é mellor, a ver quen bota a mellor copla máis retranqueira, a ver quen arrima mellor. Expoñémonos con un grupo de persoas e creamos desde o xogo, desde o ocio, esa fricción cognitiva. Por exemplo, o que fai hoxe a rapazada é iso, pero é que o breakdance era iso, en xeral, case todos estes, o propio rap, é tamén pois unha evolución desa improvisación que existe en todas as culturas, que é unha forma de xogar a fricción cognitiva. É ocio, é diversión, porque eu estou convencida que unha das formas que o ser humano ten de autocoñecemento é o xogo. Tiven unha revelación preciosísima sobre a matemática da saudade, que, según eu, é o cálculo infinitesimal. Foi ao gravar o outro vídeo e falar da fricción cognitiva, vale? Agora temos a saudade. E a saudade sería a filosofía do pobo galego. A nosa forma de comprendernos, que o di en Filosofía da Saudade Ramón Piñeiro, e toparnos coa soidade ontolóxica, a nosa singularidade íntima, e comprendernos. E resulta que eu onte estaba organizando, porque a ver se cando acabo o ano teño organizados os libros todos que saquei da biblioteca da filla de Tomás Barros, e atopei uns libros de matemáticas que foron de Tomás Barros. E collín, para min, os que a min me interesan de verdade, que son os fundamentos de la matemática, e sobre todo este, Fantasía y lógica en la matemática, que me parece precioso. Fantasía e lógica na matemática. E fala aquí, por exemplo, xa busquei agora a correr, que non me dou tempo a ler os libros, pero fala da intuición matemática, que é o que eu falo. A matemática nace nas escolas de filosofía, logo o ser humano imagina a matemática. Sí, na nosa fantasía está a matemática. Aquí este Alberto Dou, que non sei quen é, eu aquí falando de libros que non sabía que existían, ni sei quen nos escribiu, ni tal, fala e di, me maravillo de que con estas consecuencias, un matemático, Brouwer, que tampouco sei quen é, dude de la estricta validez del principio del tercio excluso. Por iso a mí me cadra o cálculo infinitesimal na saudade. E entre un e o dous, entre unha verdade e outra verdade, entre o que é verdade e o que é mentira, chámalle como queiras, e aí está a saudade. A soidade ontolóxica está aí. O principio do terzo excluso, poderíamos dicilo así en cutre, vale? Que é como eu falo. Eu non son nin un nin dous. Eu son infinitos momentos vividos. Pero eu o que pensei agora é, cando eu comprendo, por exemplo, a poesía dunha forma que o leo, hai algo, non? Eu comprendo a desde a matemática. Agora, nadando na incerteza. Cando ses di residir no entretanto, o entretanto é a saudade. É eses infinitos puntos que se nós desaceleramos, aquí volvo ca fricción cognitiva. Eu agora estou en derivada, acumulo experiencia, estou vivindo, e a vida doxe, agora fago, agora non sei que, agora fun a un festival, agora fun a unha actividade, agora, sí, acumulo experiencias. E teño unha idea
ese eu ideal do que eu son. Pero non quero entrar niso porque se lía moito. E alguén, de repente, provócame esa fricción cognitiva. Sí? Eu atopo a incomodidade. Eu estaba en derivada, había unha aceleración. A fricción cognitiva sería como, uah, o que me dixo, uah, o que me pasou. Sí, algo que me dixeron, algo que me pasou. E aquí comeza a desaceleración. A segunda derivada do Triskel que dixen eu. E ao desacelerar, aí eu fago como dixo Rosalía. E quedo onde a miña dor ten arraigo. Onde a miña dor ten arraigo é ese residir no entretanto. Que dixo Sés. Cando o meu amigo Paulo, na Toada de Pedra, no poema xusto que me adica a min, porque isto vai ser cousa do universo do demo, non. Cando el aquí di, vivimos no ángulo morto da vida, para min aí tamén está ese tercio excluso. Entre un e dous vivimos, entre o certo e o incerto, entre a verdade e a mentira, e tamén entre o que son e o que creo que son. Vémolo. Vivimos aí. Cando eu entendo, por exemplo, casi intuitivamente un verso, e digo, guau, como me chegou residir no entretanto, guau. Eu comprendo iso desde a matemática intuitiva. En grande medida porque eu estiven nese entretanto. Ou estou, ou vivo aí. Ou como o poema que me adica a min o Paulo. Vivimos no ángulo morto da vida. É aí. É intuitivo porque mirade como unha poeta, un poeta, desde esa lírica, como di Ramón Piñeiro, expresa a saudade así. É aí. Está a soidade ontolóxica, parece moi abstracto, pero é intuitivo, sí? E é matemática. Na soidade ontolóxica, ti, entre unha cousa e outra, no entretanto, no ángulo morto da vida, desaceleras e miras todos esos puntos, esas vivencias, esa acumulación. E despois comezarías a integrar. É algo así. E isto é un movimento constante da túa vida. A idea que eu digo é, non é que ti topándote coa soidade ontolóxica vas ter unha revelación. Vas poder estar sempre calculando a túa existencia. E aí tamén a eternidade de Castelao, como a infinito, tamén residei infinitos puntos. E a idea de sentímonos eternas e sentímonos infinitas, aí, no entretanto, no ángulo morto da vida, na soidade ontolóxica. É incómoda e dolorosa porque nos confronta coa finitude. É mesmo contradictoria, porque síntome eterna, mas eu sei que realmente eu vou morrer. Non... Sí. E no entretanto, nesa saudade, eu creo que as persoas podemos atopar o sentido existencial. E non está libre de dor. Que pasa cando ti a unha persoa lle creas fricción cognitiva? Está na primeira derivada, acumula experiencias. E agora pasa algo que o confronta con esa soidade ontolóxica. Cultura do evitativo, síntese rexeitado. Mas isto o mellor non é certo. O que sinte é que se cuestiona o seu eu ideal. E aquí, en vez de entrar en saudade, por exemplo, no amor, fai next,
faiche un ghosting e busca outra por o sitio. E, en xeral, nesta actividade non, pois mudo, pois cambio, pois evádome, consumo. E daquela non uso esa fricción cognitiva para desacelerar. E ao sistema non lle interesa que desaceleres e comeces a integrar. Porque cando ti desaceleras e miras todos eses puntiños que son as túas experiencias acumuladas, de normal, vas ter unha perspectiva da túa existencia que sí, que te vai reducir, e reducir non é retroceder nin quedar estática, é precisamente conectar co esencial. E o teu esencial, humanamente, é contracapitalista de sí. Cando ti te importas do importante de verdade para un ser humano, todo iso que che venderon como medrar, sal aí, sal que suceda, sé feliz, sé que tamén fala da que o lín antes, non? Ses felicidade obrigatoria e así. Todo iso que che venderon pasa polo consumo. Polo consumo. E crees que hai mudanza, mas non hai na esencia. A mudanza real, que che permite medrar, ocorre no ángulo morto da vida, residindo no entretanto. Aí, descubrindo ou vivindo, máis que descubrindo, non? Vivindo na túa singularidade íntima. E despois ti estás, expresas, te vives, xa sen esa dependencia externa. Vives dunha forma máis auténtica. A veces a xente di, eu son unha persoa moi auténtica. E esa autenticidade tamén é comprada. É isto que se dixo que é auténtico. Mas a autenticidade ten que ver máis co teu humano. É máis unha autenticidade, por exemplo, de expresar o que pensas, o que sintes. Ramón Piñeiro diría, hai que sentir. Hai que sentir. E, por exemplo, expresalo. Expresar o que sintes é unha cousa super revolucionaria. E se ti lle dis a unha persoa, iso que faz está mal, emites un xuizo. Mas cando ti lle dis a unha persoa, iso que faz faime sentir así, non estás xulgando. E aquí, isto vou non dicir eu agora, que me ven así á cabeza, de repente, estás colocándoa nese entretanto. E incluso estás lle abrindo o teu entretanto. Isto que faz? A min faime sentir así. Pero eu non fuxo, nin te xulgo, nin te ataco. Estou no entretanto, e quero che ben, sí. E aquí no meu entretanto, mira, abro e digo, é así como me sinto. Isto nunha relación é preciosísimo. Estou no entretanto, e aquí hai un montón de puntos que son vivencias contigo, que eu aprecio, e que as quero integrar na miña vida como algo maravilloso, positivo, do que ti és a causa, saudade. Saudade vista desde Spinoza. Ti és a causa de todos estes puntos maravillosos que eu adoro. Pero agora fixeches isto e mira como me sinto. E si, nin fuxo nin te xulgo. Abrocho o meu entretanto. E aí, saudade, todo isto estou non dicindo eu, saudade compartida. Se ti, agora, colles a fricción cognitiva que che causa isto e desaceleras, mira, ainda podemos estar aquí. Nun entretanto, sí, que é cada un o seu individual, axustamos as velocidades.
E iso máis ou menos debe de ser o amor. O amor non como a emoción, senón o amor, máis como dixo Eric Fromm, como a arte de amar. Sí, só podemos desacelerar, reaxustar e corrixir. É moi bonito. A matemática da saudade, é tamén a matemática do amor, porque é a matemática da existencia.